Eu de fe ando mal. E usted aquí me venga a pedir una declaración de fe de algo que non coñecemos máis que pola parte expositiva e o anuncio da prensa que fixeron vostedes con este plan. Polo tanto, hoxe dei vostede que estamos a debater as líneas estratégicas do plan e que podemos facer propostas e propoñer medidas, pero como non se coñece o plan, eu non sei realmente de que está vostede falando. Creo que de propaganda do Partido Popular e nada máis, porque aquí non se presentou nada. Polo tanto, falarei da parte expositiva e da súa iniciativa. Segundo a parte expositiva, o plan impulsa unha serie de medidas descoñecidas para todos que, según parece, van destinadas a incrementar o valor engadido da producción, consolidar estruturas empresariais e a posición de liderado nos mercados locais e internacionais. Pero non sabemos cales son esas medidas. Tamén di que o plan busca potenciar a competitividade a través dunha maior implantación do sector en actividades de I+D+I, respetar o medio ambiente, garantir a estabilidade e calidade do emprego, tras superar momentos de dificultade, pero tampouco nos di como. Non nos di como se vai a implantar o I+D+I, que medidas se van a tomar para respetar o medio ambiente. Non sabemos se isto vai funcionar, como suele facer a Xunta, a través de subvencións ás empresas, que suele ser a única medida que toma. Non sabemos que medidas van a tomar para que se cree emprego de calidade, non só emprego indefinido, sino que ese emprego sea de calidade. É dicir, unha iniciativa baleira de contido, que non di absolutamente nada, nada. A conserva está fortemente subvencionada pola Administración, incluída a Xunta de Galicia, e, sin embargo, todas estas subvencións non teñen repercutido nunca nas condicións laborais das traballadoras e dos traballadores do sector. Outro aspecto relevante deste plan, según di vostede, é que te o reconocemento do papel da muller no sector, con medidas que afonden en aspectos como fomento da contratación indefinida, políticas de formación, de igualdade de oportunidades, vinculada á conciliación. E eu lle pregunto, vostede coñece o convenio colectivo da conserva? É que non ten nin idea do que está falando. Non ten nin idea do que está falando. Léase o convenio colectivo da conserva. Un convenio que se asina en Madrid. Un convenio estatal. Donde o problema non é a contratación indefinida. A maioría son traballadoras que son fixas discontinuas. Fixas discontinuas, señor Baseiro, que non se entera vostede do que está falando, porque só lle preocupa patronal, nunca se preocupou das condicións laborais das traballadoras da conserva. E máis, a patronal da conserva, esa patronal que vostedes tanto defenden e apoyan, pretendeu nun principio que o convenio colectivo recollera a baixada de salarios, o aumento da xornada e que cobraran parte do salario en latas de conserva. Hasta aí chegou a platonal que vostedes apoyan. Pretende ampliar a xornada, ampliar os días laborais de luns a domingo, limitar a libre disposición con a conxelación salarial, un convenio a 5 anos, un incremento de 24 horas anuais de xornada e o salario un 0% de incremento para ano 2015 e un 0,5% nos anos restantes. Esa patronal que vostedes defenden. A discriminación salarial existente no sector desfrázase agora coa creación de novas categorías laborais. Así atopámonos que un axudante home cobra máis cunha encargada de fabricación. Hai discriminación salarial inmensa na conserva. Nun sector feminizado, os mandos son homes. Preocúpense realmente do que está pasando. Non veñan aquí a vendernos máis propaganda. O único xeito de frear a precariedade laboral no sector é camiñar cara a erradicar a discriminación de xénero e a brecha salarial. E coa negociación colectiva dun convenio galego, xa con 90% do sector, atopase en Galiza. Non ten sentido que se negocie un convenio en Madrid, lonxe dos traballadores, lonxe dos intereses de Galiza. Por eso presentamos esta emenda de sustitución que pide que se inste a Xunta a negociar con productores, patronal da conserva e sindicatos máis representativos un novo plan estratégico da conserva que permita consolidar a nosa posición de liderado no mercado e a excelencia do producto, e no producto e nas relacións laborais. E falamos de productores, patronal da conserva e sindicatos porque se trata de crear esas sinerxias das que fala o conselleiro de Economía para poder ter un sector consolidado e que se aproveite
leite para todos, para os produtores, para as empresas conserveiras, e que repercuta ese beneficio e ese crecemento na clase traballadora. Para acadar ditos objetivos, o Parlamento insta a Xunta a promover con carácter de urxencia entre patronales e sindicatos a constitución da mesa negociadora do primeiro convenio colectivo da conserva de Galiza, instando as partes a que no mismo quede eliminada calquera discriminación por razón de xénero. Si realmente lles preocupa o sector da conserva, si realmente lles preocupa o sector do mar, e si realmente lles preocupa as condicións laborais do persoal que traballa na conserva, aproben esta enmenda e retiren a súa parte resolutiva. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.